A agonía de Esperanza Salnés chegou ao seu fin. A entidade botou peche por problemas económicos, prestaba axuda a persoas con discapacidade funcional e estaba a piques de facer os seus 25 anos de vida, un efeméride que non poderán celebrar. Nun comunicado, os seus responsables indican que o proxecto está esgotado e que, en consecuencia, chegou ao seu fin. A entidade acaba de solicitar un concurso de acreedores para facerlle fronte ás nóminas que aínda teñen pendentes de pago. Na rúa van quedar 5 traballadores e 13 rapaces que quedarán sen os servizos que recibían a través desta asociación. Nese mesmo escrito, Esperanza Salnés indican que nunha asamblea extraordinaria celebrada hai uns días, un abogado constatou a falta de viabilidade económica da asociación. Nesa mesma xuntanza, chegouse a un acordo unánime para botar o peche e liquidar a entidade. Nese mesmo comunicado poñen en valor o traballo feito ata o momento, lamentando que as familias afectadas probablemente teñan que recorrer agora a organismos privados para continuar coas terapias, co correspondente incremento económico. Conclúen agradecendo o apoio de todas aquelas persoas, empresas e administracións que colaboraron co proxecto, salientando o papel dos seus patrocinadores principais, o Concello de Cambados, a Vicepresidencia da Xunta e a Deputación de Pontevedra. Outra colaboradora era a Mancomunidade do Salnés. Pois é unha moi mala nova para moitas familias da nosa comarca que cando teñen que recurrir a Esperanza Salnés é porque teñen un importante problema na casa e moitos nenos e nenas da nosa comarca van a quedar sin recibir unha terapia, e o cual é algo moi preocupante. Aí teremos que estar os concellos para axudar a esas familias. E como decías, efectivamente, desde a Mancomunidade estivemos apoiando a Esperanza Salnés, e de feito o último torneo de golf solidario que se fixo, foi apenas 3 meses, no campo de golf o patrocinou a Mancomunidade. Esperanza Salnés agradece tamén aos medios de comunicación o seu traballo por servir durante todos estes anos de altofalante dun proxecto que, tras moito pelexar por non afundir, acabou tocando fondo.